Claro, enteraches do que pasa con Marcos? No. Din que vai marchar. Hombre, pois é unha pena. Que non queremos que marche. Queremos o noso sacerdote. Díxeme que tiña que firmar, a ver se, bueno, que debía firmar, porque, claro... Que igual, adiós. Mandaronme firmar para pedir que quede don Marcos aí. Pois hai que luchar, xa hai que facer unha manifestación, facemos unha manifestación... Saídes ás rúas de Lalín. Para que o señor cura quede aquí. Vai haber un nomeamento pronto e que Marcos Torres estaría fora de Lalín. Por lo tanto, o pobo non quere eseo e por eso esta movilización e que Marcos siga sendo, pois eso, o noso guía espiritual. Claro, é dicir, que non é nada oficial, non? Simplemente os veciños estades actuando para que non pase nada. Efectivamente, estamos intentando que se vexa que Marcos é unha persoa moi querida no pobo. É veciño noso, de unha familia fabulosa e ele é fabuloso. Acabas de enterarte. Dixéchemo ti o tema de Marcos, eu que estou sorprendidísimo. Pero se marcha, eu creo que o pueblo queda un pouquiño huérfano, Pero claro, ele ten que obedecer. Está todo Lalín con papeliños para firmar. Levamos 5 horas, subimos das 600 firmas e esperamos terminar o día con bastantes máis de 1000. Aí están, Carmela. Aquí tedes páxinas e páxinas de firmas completas. Para que vexa o noso cura que, pois, mira, que hai moita xente no pueblo que lle ten moito aprecio. Por que te emocionas? Por que é tan querido, Marcos? Porque é moi bo. Entonces, aí está demostrado. Aí está demostrado que o que lle queremos. A noite. Desde onte e hoxe a mañá, houve xente que xa desde as 8 da mañá está en pé recollendo firmas, traéndonos as firmas. Para que vos fagades unha idea, ainda non é nin a 1 da tarde. Claro, isto, xa digo, veu unha veciña e dixo que levaba desde as 8 da mañá recollendo firmas. É boa persona, aparte de ser bo sacerdote, é moi boa persona. Se en algún momento temos que tomar outra medida, pois falarase e tomarase, pero neste momento simplemente isto non é ningunha protesta, é un acto de homenaxe e de cariño hacia Marcos. Pola súa banda, don Marcos afirma que el non recibiu ningún tipo de notificación, pero que, en todo caso, debería seguir as indicacións que lle desen dende o bispado. Iso sí, dende logo, el agradece todo o agarimo que está a recibir da veciñanza de Lalín. Don Marcos, querémolo. E que non queremos que marche daqui. Querémolo. Todo Lalín estamos a favor seu. E querémolo. E non marche. Por favor, non marche.